Ola, benvidas e benvidos a outra das actividades que dentro do programa Outono Cultural está a realizar a Asociación Cultural A Pomba do Arco. Hoxe temos con nós ao profesor Anselmo López Carreira, que ven poñer voz e dar a coñecer a súa última obra, o libro titulado Historia de Galicia, que estivemos aquí e que salía á venda, editado por Xerais. Como sabedes, a Pomba do Arco está a levar a cabo un curso sobre a historia e a cultura galega, curso que ten como base documental o libro que hoxe presentamos. Neste curso, como ben sabedes, o profesor Marcos Loureiro fálanos primeiro someramente dunha idade, dunha etapa, dun período histórico. Despois temos un prazo de 7 días para ler ese mesmo período histórico aquí neste libro. Volvémonos a reunir para falar del e posteriormente vamos coñecer un pouco Galiza vendo os sitios dos que estuvemos estudando. Se alguén quere apuntarse neste curso, que sepa que a próxima xuntanza témola o día 3 de xaneiro, posteriormente teremos outro xuntanza o 10 de xaneiro e o día 12 iremos visitar Celanova, tan vinculada coa figura de San Rosendo, que como ben sabemos foi bispo aquí en Montevideo. Por iso nos comprace tanto ter hoxe aquí connosco ao profesor Anselmo López Carreira, que, como xa dixen, convertemos na Asociación A Pomba do Arco como base documental do noso curso sobre a historia do país. O profesor Anselmo López Carreira é licenciado en Historia pola Universidade de Santiago de Compostela no ano 1976, obtendo o grado de doutor no ano 1994. Actualmente exerce a súa profesión docente no IES María Soliño de Cangas do Morrazo, traballo que compaxina ca súa labor de profesor titor na UNED de Ourense. A actividade investigadora do profesor López Carreira céntrase sobre todo na etapa medieval da historia do noso país. Dentro do mundo das publicacións ten colaborado en varias historias xerais de Galiza, como as aparecidas nos anos 1979, 91, 96 e 97. A parte disto, ten publicados unha ampla cantidade de artigos históricos de carácter divulgativo en moitas revistas. Ten dado unha infinidade de conferencias porque é unha persona que se presta a iso. He participado en gran número de mesas redondas que abordan o tema da historia medieval de Galiza. A parte, tamén ten sacado a luz unha ampla serie de libros, entre os que destacamos os seguintes: Os Irmandiños, textos, documentos e bibliografía, no ano 91, Ourense no século XV, Economía e Sociedade Urbana, no ano 91, Martiño de Lumio, Creación dun Reino, A Cidade Medieval Galega, Os Reis de Galiza, O Reino Medieval de Galiza, Da Terra de Lemos ao Reino de Galiza, no ano 2009, e a Historia de Galicia, que hoxe nos trae aquí. Debo decir que me quedan no tinteiro tantos títulos como os que acabo de nomear, pero non me parece un momento porque prefiro darlle a palabra ao profesor López Carreira, que nos vai presentar esta obra, que vos dixen Historia de Galicia, unha obra que se facía necesaria e que abarca dende a época da cultura megalítica ata o período da transición democrática. Pero falar de Anselmo López Carreira non é tan só falar de investigación histórica e docencia, senón que tamén é falar de referencia. O autor que hoxe temos connosco foi e segue sendo un punto de referencia dentro da historiografía galega. El foi quen de atreverse a decir a historiografía oficialista que existía un reino chamado Galicia, un reino que non estaba estudado, un reino e un país que fora relegado das páxinas da historia. Os seus libros abriron a mente e os ollos a moitas xeracións de investigadores. Eu mesmo, cando saí da facultade e me atopo co primeiro libro do profesor López Carreira, vin que o que leía non se correspondía en absoluto co que a mí me ensinaron, que era totalmente distinto. E debo confesar que as primeiras veces que leí o libro, leí buscando posibles erros que desmontasen a teoría do profesor López Carreira, porque durante 5 anos a mí estuvera-me dicindo todo o contrario. E aconteceu ao revés. A medida que leía, comprobaba que as afirmacións que le aparecían nos libros estaban sustentadas nunha nova lectura, algo que por outra parte se facía necesario das fontes documentais.
Non era algo que o profesor Anselmo López Carreira se inventase, senón que era unha realidade histórica que ata agora permanecera apartada das páxinas da historia por intereses espurios. Apartaron o noso país das páxinas que lle correspondía ocupar na historia, e foi o profesor López Carreira e un pequeno grupo de historiadores os que tomaron a determinación de colocar o noso país e a súa historia no verdadeiro lugar que lle corresponde. Non foi unha labor esta pequena. Sabían ao comenzar esta necesaria labor que os ian calumniar, insultar, acusar de cambiar a historia pola súa vinculación política, menosprezar, e que os ian silenciar. Pero a pesares de todo, seguiron adiante e, gracias ao seu traballo, hoxe temos o noso país, a historia do noso país, colocado no lugar que lle corresponde. Por iso vou pedir un forte aplauso para o profesor López Carreira, que hoxe tuvo a xentileza de estar con nós, máis que nada para recoñecer o traballo e a labor que leva feito ata agora. Boas tardes, pois moi agradecido por esta calurosa presentación, agradecido tamén a todos vostedes pola súa presenza e a Asociación Cultural por convidarme, a pesar de que menos mal de que despois aí de Foz está o mar, que veño desde Cangas. Se non chega hasta o mar colocado máis arriba ainda non chego, a verdade. Pero ben, encantado de estar aquí unha vez máis, porque non era a primeira. Fago nesta ocasión coa excusa, coa justificación de presentar un libro que algúns dos presentes xa coñecen, polo tanto, a verdade é que non é que vaya a falar moito do libro, senón que o libro sirve de excusa para facer un percorrido por unha serie de aspectos da historia do país que a mí me parece que son interesantes e que son precisamente os que intentei ver na obra que presento. Eu, como moi ben se fixo na presentación, son medievalista, a Idade Media é o campo de investigación en que traballo, e todo o que sexa saírme dese campo, pois é sair do meu tema propio, de tal maneira que a idea de elaborar un libro que abarcase toda a historia do país, desde o principio ata o final, incluso desde antes do principio, como expoñerei agora, pois debeuse a que levaba pulsado o interese e, sobre todo, a necesidade que nestes momentos había de dispoñer dun manual que pudese ofrecer de unha maneira que eu intento que sexa, e que creo que sí, que ese aspecto creo que sí que conseguí polas referencias que escoito da xente que xa leu o libro, un libro que fose dunha lectura fácil, amena. Nesto creo que os que nos dedicamos ao ensino, e especialmente os que nos centramos no ensino secundario, temos ventajas, temos unha serie de puntos gañados. Tratábase de comunicalo dunha maneira fácil e, ao mesmo tempo, como é natural, pois basándome en todos aqueles traballos, todas aquelas fontes e xa obras de investigación feitas que eu considero que son referentes. A este respecto hai que decir que moitos dos aspectos, a maior parte dos aspectos que se trato no libro, quitando tal vez o que se refire justamente a época medieval, non é que introduzan grandes innovacións, senón que estas innovacións están aportadas por unha serie de investigadores que afortunadamente neste momento xa existen en Galicia. De uns anos para esta parte, a historiografía galega certamente avanzou e hoxe hai un plantel de investigadores moi sólidos que son os que permiten que se poda facer unha obra dese tipo. E a eles me remito en gran medida. Direi tamén que, non obstante, a partir destes traballos, pois, prodúcese un certo esforzo por a originalidade que consiste non tanto naquilo que se investiga como na maneira en que se presenta. E falarei agora de novo disto. É verdade que hai outras historias de Galicia no mercado, ou polo menos que foron publicadas. Algúnas delas están descatalogadas e non están xa disponibles. E iso foi precisamente o motivo que a mí me impulsou para facer este esforzo e saírme do tema propio no que eu tamén me encontro máis a gusto, non só porque o domine, senón porque é aquel que máis me gusta a mí, que é a historia medieval. Hai unha historia publicada por Ramón Villares,
que ten unha edición do ano 2004, editada por Galaxia, que creo que xa non debe ser nada fácil de atopar e que, por outra parte, non deixa de ser unha ampliación, unha refundición da historia que o mesmo autor publicou en 1984. Desde 1984 ata agora correu moito tempo, avanzouse moito na historiografía e, ademais, penso que a obra de Villares tal vez adoece un pouco dun excesivo academicismo que fai difícil a moitos leitores extraer todo o que se debe extraer dunha obra destas características, que para empezar hai que lela do principio ao final, hai que lela toda, naturalmente. Do ano 2000 é unha chamada titulada Breve Historia de Galicia, do profesor Francisco Carballo, pero que, como se diu, o nome é breve e excesivamente breve, publicada pola Nosa Terra, só sirve de mínima introducción. Esa era a intencionalidade que tiña a obra de Carballo e, efectivamente, eso cumple. E, polo demais, a verdade, que nestes momentos non había, e eu dábame conta entre a xente, por exemplo, nunha destas charlas das que utifadas, charlas, conferencias, presentacións, foi que a xente moito ben facía preguntas que necesitaban unha obra destas características. Entón, puse mans a obra e saquei ese traballo que, como digo, comeza inclusive antes da propia historia de Galicia. Non só vai do megalitismo á transición, sino que incluso vai desde o máis antigo paleolítico ata bastante despois da transición. Hai uns últimos datos que introduzo, que son os resultados das últimas eleccións autonómicas. Parecen que son indicativos e chegaremos ao final para facer un comentario que podemos extraer deste indicador das últimas eleccións e de algúns outros e que nos mostran tamén, porque iso é tamén o que se trata, non só de coñecer o pasado, senón de mirar o pasado para sermos capaces de ubicarnos no presente. Esa é a función que ten a historia. A nación faise ao longo do tempo, a nación faise na historia e é imprescindible coñecer a historia para coñecer o estado actual da nación. Pero non podemos pechar os ollos aos indicadores que temos actualmente e que, desde un punto de vista, non son do máis esperanzador, pero deixemos o peor para o final. Digo que o traballo que presento comeza antes da historia, porque hai un primeiro capítulo a modo de introducción ao que vou dedicar algo de tempo, probablemente. É un capítulo de historiografía, ou seja, da historia da historia. Como se ten escrito a historia de Galicia. Porque a historia non é só o que se conta, non son só os datos que forman parte do corpo historiográfico, senón que a historia é tamén como se conta a historia. Dependendo de como se conten os mesmos datos, dependendo de como se expoñan, obtemos un resultado ou obtemos outro. Os datos teñen que ser fidedignos, os datos teñen que ser certos, pero a exposición dos datos varía. Por desgracia, no caso da historia de Galicia, a exposición dos nosos datos variou moito. E entón, por iso, é necesario tomar a precaución e sermos moi conscientes de como se foi narrando a historia do país. Hai dúas observacións que eu extraio do coñecemento da nosa historiografía. A primeira é altamente positiva. A historiografía galega comenzase a construir no mesmo momento que se construen todas as historiografías europeas. As historias que nos coñecemos hoxe, as historias que son académicas, as historias que se publicitan a través do ensino, as historias que se escriben en libros como estes e como outros, o que nos entendemos hoxe por historia, asignatura de historia, é algo que se concibe e se desenvolve a partir do século XIX. Antes do século XIX faise historia, pero faise de outra maneira. Tamén antes da Idade Contemporánea se fai medicina, pero faise de outra forma distinta. A medicina que nos entendemos hoxe é contemporánea, a física que nos coñecemos hoxe é algo moi contemporáneo, ainda que estea Newton xa moito antes, e a historiografía que se fai tamén o é. A escritura da historia e a construción da historia nunha ciencia, nun coñecemento científico e nun coñecemento de obrigatoria publicidade e publicitación entre o público en xeral, para empezar entre os rapaces na escola, é un dos elementos
non é que acompañe, senón que un dos elementos fundamentais tamén da construción do actual tipo de Estado. Forma parte dunha construción política. O Estado que nos denominamos Estado liberal, son os Estados que nacen, que se consolidan como tais a partir da Revolución Francesa, é un determinado tipo de Estado que non ten moito que ver coas monarquías absolutas anteriores ou cos imperios. Unha cosa nova. E a característica do Estado no que nos vivimos, o Estado español, o Estado francés, o Estado alemán, é que se presenta equiparando dos conceptos que en si mesmos son distintos, que é o concepto de Estado e o concepto de nación. Estado e nación. O Estado-nación, que como se chama este Estado que nos conhecemos hoxe, quere unificar os dos conceptos e demostrar que unha entidade política como é o Estado equivale en realidade a unha entidade histórica como é a nación. E isto faise porque a nación é moi resistente e o Estado, en cambio, é algo que se pode crear e destruir nun momento determinado. Basta un acto de vontade política para crear un Estado. O ano que ven, por exemplo, podese crear un novo Estado de Escocia. Créase nun día. En cambio, a nación é moi resistente, moi forte. A nación fórmase ao longo dos séculos e dos milenios e é moi difícil poñerlle unha data de nacimento. Galicia é unha nación que fose formando ao longo da historia e se formamos mirando para atrás, cando diríamos que se produce o nacimento de Galicia como nación? É imposible determinar. Non sabemos cando pode formarse Galicia como nación. Sabemos cando esta realidade existe e podemos saber cando non existe. Se nos vamos ao mundo da Galicia romana, estamos nunha entidade distinta. Hai que falar da Galicia romana porque aquí e porque está antes que nós, pero nós non somos romanos. Tampouco somos exactamente castrexos, non? Se nos imos ao século XIV e XV, abonda con ler os documentos baixo medievais, redactados en galego, para darnos conta que aquele idioma que se escribe nos documentos notariais do século XIV e XV é prácticamente o noso idioma. Prácticamente o noso idioma. Compréndese perfectamente e incluso moitos temos a sensación de ter escoitado. Ter escoitado na xuventude, o idioma que falaba a xente, que se falaba en ámbitos rurais, recorda moito o idioma que escribíamos nosos notarios no século XIV e XV. Ben, ali estamos nós. E se nos imos ao século XII, a principios do século XII, é difícil sabelo, porque os documentos están escritos en latín, non sabemos moi ben como era aquela xente, pero cando lemos o Códice Calistino e o monxe, o clérigo Emery Picot, que escribe a Guía de Peregrinos e vai trazando o percorrido desde Aquitania e chega a Galicia, dá un dato que nos fai sospeitar que aqueles galegos do século XII xa éramos nós. Para empezar, en canto entra en Galicia, identifica Galicia, despois facer un percorrido pola Meseta, polo País Vasco, por Navarra, os navarros, os vasco-navarros falapestes, pestes auténticas. Todo o percorrido por Castela parece un pouco hostil, vai recomendando, cuidado coas augas, a auga é mala, non lle das beber aquí o cabalo que che morre, non levas ti, por suposto, e tal. Pero cando entra en Galicia, o primeiro que fai é algo que para ele pode ser o máximo piropo que un francés pode dicir dos galegos, e que os galegos se parecen moitos franceses. Os galegos parecen moitos franceses, pero teñen un defecto, e é que son pleiteantes entre eles, están sempre en líos uns con outros. E volvo a ser un pequeno detalle que nos di, efectivamente, identifícome con aqueles. Ata o século XII podemos. Se vas máis para atrás, probablemente xa non. Pero, efectivamente, a nación é moi resistente, como son moitos elementos históricos os que interveñen na formación da nación, o resultado, cando a nación está feita, é que é moi resistente. E da mesma maneira que non podemos decir cando nacen, non hai data de nacimento, da mesma maneira, tamén é moi difícil de disolver unha nación. O Estado o creas e o suprimes nun día por un acto de vontade política. Pero a nación é moi resistente. De feito, nós aquí vamos tropezando con unha situación que non se pode dicir que sexa favorable para o desenvolvemento nacional de Galicia desde o século XV. E, sin embargo, Galicia resiste, Galicia está aí.
Porque non basta con suprimir un elemento nacional para suprimir a nación. Por lo tanto, os estados que se forman no século XIX querense formar coa vontade de seren nacións, de decir eles que son nacións, porque consideran que se un estado é estado-nación vai ser moi forte e vai implicar automáticamente, dunha maneira prácticamente esencial e natural, vai implicar a todos os individuos. Non cabe opinión política, cabe opinión política acerca do Estado, pero non cabe opinión política acerca da nación. Es ou non es? Es francés ou es chinés? E iso non o podes cambiar. Podes cambiar a túa descripción política. Ahora deixo de ser deste Estado e son do outro, pero a túa conformación nacional, é un proceso moi longo, non o podes cambiar. Para mostrar que ese Estado-nación é nación, vais a botar man da historia, naturalmente, posto que a historia é o que fai nacer e o que conforma a nación. Toda a política de creación do Estado moderno, do Estado contemporáneo, do Estado liberal, vai buscar un dos seus alicerces, un dos elementos básicos da súa propia construción, o vai procurar na historia. E entón, vai a mirar cara atrás, dunha maneira retrospectiva, e vai ir construindo unha historia que leve ao fin que leva. É dicir, a Francia que se constitúe a partir da Revolución Francesa non nace porque en 1789 se fixese unha revolución e se crease o Estado desta maneira. Non nace por eso. Nace porque desde atrás estaba escrito que había que chegar aquí. Hai unha concepción moi dirixista da historia. Os antepasados dos franceses son os galos. E a partir dos galos se vai construindo. E na historia de España vai pasar o mesmo. Vai ir procurando para atrás e se vai a ir cara aos reis católicos, elemento principalísimo, vai ir a Castela. Os historiadores do século XIX, Menéndez Pidal, construen ese paradigma. España está feita por Castela, por tanto, que mirar como Castela construe España. Hai que ir ao reino de Castela, do reino de Castela ao reino de León, do reino de León ao reino de Asturias e de Asturias aos visigodos. Ya pode ser a Tatapuerca. Pode ser, imos a Tata. Pero bueno, se non chegamos a Tatapuerca, e se é dubidoso que podamos chegar incluso a dos tartésicos, pois polo menos imos a dos visigodos. Isto vai crear unha determinada concepción da historia de España. E isto vai influir enormemente con calquera outro modelo de historiografía que se quera construir que non coincida co paradigma. En algúns casos, vai a tratar de unha historia que non entre neste modelo, vai tratar de absorbela, de facela coincidir. A historia de Cataluña, por exemplo. En outros casos, a historia vai ser simplemente a ignorar. Pois ben, no mesmo momento que se empezan a escribir as primeiras historias de España, mediados do XIX, e que están escribindo as historias de Francia, e todo isto, en Galicia tamén se empeza a construir a historia. Non chegamos con retraso. A mediados do século XIX, na segunda mitad do século XIX, temos un plantel de tres grandes historiadores, Murguía, Viceto e López Ferreiro. Murguía é un historiador indiscutible, aceptado por todo o mundo. Viceto suscita grandes críticas, gran parte delas infundadas. Eu reivindico a Viceto, puso sobre a mesa fontes historiográficas que logo a xente, os sucesivos historiadores foron utilizando, xeralmente sin decir que Viceto foi o primeiro en editadas. Ben, Viceto tamén recurre bastante a imaginación, pero é algo normal na historia do século XIX. Por todas partes do século XIX se recurre a imaginación. O que sí é certo é que Benito Viceto distingue moi ben cando está falando de imaginación e cando está falando de historia. A veces se critica, é que inventouse os nomes dos reis suevos, fixo un libro titulado Los Reis Suevos de Galicia e se inventa os nomes e hasta se inventa sobrenomes a todos eles, cando non hai ninguna fe. Por eso Viceto escribiu nunha especie de novela histórica. Ele sabe que eso non é historia. E logo temos o terceiro gran historiador que tamén hai que reivindicar desde calquera punto de vista, desde o que se enfoque a historia, que é López Ferreiro. López Ferreiro é moi interesante desde o meu punto de vista por dúas razóns. Unha, porque
porque é un historiador absolutamente científico, moi sólido, moi positivista, que bota man da documentación, bota man dos monumentos e construe unha historia insuperable. Para asomarnos a moitos capítulos da nosa historia medieval ou do antigo réximen, temos que ir a López Ferreiro e non avanzamos moito sobre ele. Pero además ten outra característica interesante, e é que López Ferreiro é un hombre fortemente ideologizado. E afortunadamente, fortemente ideologizado pola dereita máis conservadora. Un home integrista, un home carlista, un home que escribe a historia con unha intención, o de demostrar que en Galicia a posición hexemónica correspondelle á Igrexa de Compostela e que a Igrexa ten que ser o estamento preeminente en Galicia e que se está cometendo unha injustiza no século XIX coa Igrexa porque o movimento liberal, coas desamortizacións e con todo ese tipo de estado que se monta, está cargando contra a Igrexa e ele defende uns supostos dereitos da Igrexa. E a mí isto leva a unha reflexión, e é a capacidade científica que ten a historia, que é unha cosa que moitas veces se discute. A xente que defende a historia é algo opinable, cada un dá a súa opinión na historia. A historia non é un coñecemento científico. Ben, López Ferreiro, a pesar desa enorme carga ideolóxica que ten, fai historia científica. E entón defendo, efectivamente, que desde calquera posición ideolóxica que defenda un historiador como persoa, pódese facer historia científica. Porque a ideoloxía pode influir nos pasos previos á elaboración de historia, pero non pode influir no momento da elaboración da historia. Hai dos momentos en que a ideoloxía intervén. Antes de comenzar o traballo de investigación e despois de feito o traballo de investigación. López Ferreiro fai un traballo moi serio e ele saca unhas conclusións despois, que xa non son históricas, son conclusións guiadas pola súa ideoloxía. Pois calquer historiador pode facer isto. George Duby tamén apuntaba neste sentido. Que o historiador, en función da súa ideoloxía, por exemplo, escolle o obxecto da súa historia. A mí interesoume facer, o primeiro que me puxen a traballar en canto saí da universidade foi o movimento irmandiño. Por qué? Porque eu era moi progre, de esquerdas, e da historia de Galicia interesame a revolución irmandiña. Pero unha vez que vou tendo máis coñecemento do movimento irmandiño, o vou resituando e vou me dando conta que o movimento das irmandades non responde á idea que eu tiña dunha revolución no ano 70 e tantos, cando saí da universidade. Entón a min guiou a ideoloxía, e a ideoloxía fai que eu escriba un libro de historia de Galicia. Non se me ocorre escribir un libro da nobreza galega. Outro historiador moi preocupado pola xenealoxía lle pode interesar moito máis a nobreza galega, está no seu perfecto dereito. A cuestión é, cando el fai historia da nobreza galega ou cando López Ferreiro fai historia da Igrexa ou cando eu fago historia dos irmandiños, aí nese momento os documentos e as fontes impóñense. E depois ven, por desgracia, o momento final, que serán todas as ciencias e a aplicación que facemos na ciencia. E logo cada unha aplica a ciencia dependendo da intención que teña. Pois ben, estes tres historiadores constituen un corpo de partida excelente de historiografía galega que ademais viron xa unha serie de aspectos que hoxe nos volven a parecer novedosos, e esta é a nosa gran desgracia, e este vai ser o segundo aspecto que vou comentar. O primeiro é a puntualidade. Chegaron, temos grandes figuras historiográficas. Podíamos pensar a partir de eso que o futuro ia ser prometedor, que non cabía máis que un traballo de acumulación científica, que se López Ferreiro, Murguía e Viceto chegaron a este punto, publican cada un deles, Murguía e Viceto publican as súas respectivas historias de Galicia enciclopédicas, monumentais. López Ferreiro publica unha titulada Historia da Santa Apostólica Metropolitana, título de cuidado, o título da Santa Apostólica Metropolitana Iglesia de Santiago, pero en realidade a historia que fai López Ferreiro da Iglesia de Santiago acaba sendo unha verdadeira historia de Galicia, porque a influencia da Iglesia de Santiago sobre todo o país e sobre parte de Portugal é tremenda, e ao facer unha historia da Catedral de Santiago, en realidad estás facendo en gran medida unha historia de Galicia, e a fai. Temos eses grandes monumentos historiográficos, todos eles enciclopédicos, varios tomos, moitos tomos, temos aí. Pero entón, temos a seguinte observación, e é que a historia de Galicia non foi evolucionando
non foi evolucionando a partir desas bases, creando novos pasos, avanzando, de tal maneira que cheguemos aos e dicir temos unha historiografía galega potente. Non, temos unha historiografía galega bastante lamentable. Iso é verdade, bastante lamentable. Porque a construcción histórica vai paralela ou vai formando parte do propio proceso de construcción nacional. O período final do século XIX e principios do século XX é un momento de crise do movimento nacional en Galicia, un momento de crise moi aguda. Toda esa corrente do regionalismo do século XIX desaparece, os grandes protagonistas van morrendo, Murguía ainda viviu bastante, pero xa vello, van morrendo. Hai unha enorme ofensiva da historiografía oficial española, está a xeración do 98, está Menéndez Pidal, está o Centro de Estudos Históricos, e isto afoga toda a posible historiografía galega. Non hai sucesores deses grandes historiadores. E atravesamos un verdadeiro deserto de varias décadas ata que chegamos á época irrepetible, é moi pesimista decir irrepetible, bueno, estamos en unha época dificilmente repetible, que é a de toda esa xeración magnífica da xente, da xeración nós, do Seminario de Estudos Galegos, os que van a formar o Partido Galeguista tamén, todas as grandes figuras que se moven nos anos 20, sobre todo nos anos 30, e esta xente son capaces de reconducir o proceso de construción de Historia de Galicia, volven a facer investigación de Historia de Galicia, volven a publicala, volve a aparecer algún pequeno manual, aparece algún pequeno manual de Historia de Galicia, pero todo o mundo sabe como remata isto. Remata clásicamente, ven o 36, prodúcese o saqueo, a destrucción do Seminario de Estudos Galegos, asesinatos de membros do seminario, o exilio, Castelao, ou o silencio no que quedan persoas como Otero Pedrallo e outros. E de novo volve a haber unha ruptura, de novo volvemos a cero, e ora a ruptura é aínda maior, ora pasan moitas máis décadas durante o franquismo en que todo o traballo anterior desaparece de novo. De tal maneira que cando volve a haber outra vez unha preocupación que a partir dos anos 70, pois en gran parte esta nova preocupación pola historia de Galicia elabórase a partir de cero. A miña xeración, por exemplo, non tiña prácticamente acceso ás historias de Murguía e de Viceto, non había acceso, non estaban editadas, eran obras prácticamente de bibliófilos e de bibliotecas, pero non había, non coñecíamos, ainda que non é unha obra de historia como é citala, non coñecíamos o Sempre en Galiza de Castelao, non o coñecíamos, porque estaba prohibido, aquí non se coñecía. E entón empezamos a facer historia prácticamente desde cero, e moitas veces no propio traballo de elaboración de historia vemos que xa Murguía, Viceto e tal, aquel só dixeron. Por exemplo, o famoso reino medieval de Galicia. O reino de Galicia. Aparece efectivamente agora como unha gran innovación. De novo, o reino de Galicia. Galicia foi un reino. Estáse creando un novo modelo histórico e está aparecendo a luz un novo suxeito histórico, que é o reino medieval de Galicia. Pero se ora relemos a Murguía e Viceto, eles, naturalmente, non o fan posiblemente con certeza, non o fan cos coñecementos que temos nos hoxe, pero sí que foron capaces de ver xa o que as fontes decían. E como as fontes non falaban dun reino de Asturias ou un reino de León, sino que falaban dun reino de Galicia. Pero todo aquilo quedou afogado. Resultado, o panorama que temos. O panorama que temos, pois que, desde o punto de vista editorial, repercute en que, por exemplo, unha obra dunha historia de Galicia, unha simple obra de síntese de historia de Galicia, non había disponible no mercado. Isto foi o que me lanzou, animou a facela, vista esta pobreza e visto este panorama, do que te falabas, pois de que efectivamente aquí, en moitos niveis de investigación histórica, ou ben se siguen mantendo os modelos de sempre, non se retocan e non se cambian, cual é penoso desde o mero punto de vista abstracto do que é a ciencia. Que na historia se estean presentando modelos que son prácticamente do século XIX, é verdadeiramente penoso para un tipo de coñecemento como a historia que quere ser ciencia. Algo haberá que renovar, O ben se están facendo moitos traballos afortunadamente monográficos de investigación sectorial e específica, pero falta
globalizados todos e ofrecelos nalgo que a historia ten que ofrecer necesariamente para que se entenda, que é unha secuencia coherente dos acontecementos históricos. Non vale coñecer tal a fondo tal acontecimento se non somos capaces de encarrilar. Eu, polo tanto, se algunha originalidade se pode ver no presente libro é sinceramente a seguinte: a nación é produto da historia, por lo tanto a nación só se explica na historia, só se pode explicar na historia, pero só se explica na súa propia historia, non se pode explicar noutra historia. O suxeito da historia ten que ser a propia nación. Parece algo moi fácil, denunciar é moi fácil, de poñer en práctica non é tan fácil. Se nos asomamos aos programas nos que, a través dos cales se pretende dar a coñecer a historia de Galicia, quitando aquelas especialidades que existen na universidade, que son especialidades, por tanto, moi específicas, e van reservadas a un público moi concreto, moi determinado, moi minoritario. Se nos imos a un ensino secundario, por exemplo, observaremos que algo chamado Historia de Galicia só existe como unha asignatura optativa en segundo curso de bacharelato. É optativa, por lo tanto, é minoritaria. É a única que ofrece a posibilidade de que se ensine Galicia desde Galicia. Todo ao longo do ESO, que é ao que ten acceso todo estudantado, ao longo do período de secundaria obligatoria de ESO, dice que sí que hai historia de Galicia, pero en realidade non hai historia de Galicia. O que hai son outras historias, historia de España ou historia do que sexa, que ao final de cada capítulo introduce como complemento isto trasladado a Galicia. Pero estáse facendo conforme a un modelo, conforme a unha plantilla que non é a plantilla propia. E a historia propia só se pode explicar desde o modelo propio, non hai outra maneira. Porque cada país, cada nación foi construindo o curso da historia pois conforme a dialéctica da súa propia sociedade, pero non da veciña. E ora poño un par de exemplos. Un dos últimos capítulos do meu libro naturalmente refírese ao 36. O título Golpe de Estado. O golpe de Estado de 1936. Non se me ocurre titular a Guerra Civil en Galicia, por sinxela razón de que en Galicia non hubo guerra civil. Entón, se collemos un modelo de fora, parece moi lógico. Si vamos a contar a Guerra Civil en Galicia, pero ti a Guerra Civil en Galicia non podes contar. En Galicia hubo un golpe de Estado que durou uns días, dunha tremenda dureza, unha tremenda violencia, pero non hubo resistencia prácticamente ante ese golpe de Estado, máis que uns casos determinados, aillados, que foron casos de resistencia a un golpe de Estado, non foron guerra. É dicir, que os militares que se sublevan non teñen enfrente ningún exército, ni ningunhas milicias populares, tan siquiera, non teñen nada desto. Teñen un pobo desarmado sobre o que se exerce a represión directamente e se masacra. Isto é o que dá para un capítulo, simplemente, como golpe de Estado 86, dá para todo un capítulo de isto. Pero hai que ir buscando as periodificacións propias. Ou que se eu, se imos a Edade Media, xa non digamos. Claro. Eu dubido que o concepto de reconquista, bueno, agora xa non o dubido, estou seguro, o concepto de reconquista non vale en ningún sitio. O concepto de reconquista é un concepto ideolóxico inventado no século XX, cunha carga político-ideolóxica potentísima, claro, que se constituye no paradigma, a Edade Media de España e a reconquista. Bueno, non vale nin para explicar a historia de España, pero moito menos a de Galicia. En Galicia non hubo reconquista, para empezar, porque non hubo conquista. En Galicia non hai repoboación, porque non hubo despoboación. É curioso que a niveis académicos, por exemplo, isto se recoñeza. Niveis académicos na propia Universidade de Santiago, e non, efectivamente, en Galicia nunca houbo despoboación, por lo tanto non hai repoboación. Pero despois os programas escolares son sempre os mesmos. Os programas escolares son o que estudiei eu casi no Catón, de pequeniño. Veñen contando as mesmas cousas. A reconquista, a repoblación, mapas con fronteiras, a fronteira tamén está ao redor de Cangas de Onís, pero a fronteira se vai estendendo, unha serie de inventos que non teñen sentido. Bueno, entón, eu o que intentei facer foi
collemos, sin ningún tipo de dúbidas, o noso protagonista. O noso protagonista son as sociedades que desenvolveron a súa dialéctica neste territorio que é Galicia, e contamos a historia a partir de aí. Por certo, introduzo que non foi a primeira invención, a primeira redacción non estaba, pero pareceu-me recuperando tradicións historiográficas, a tradición historiográfica incluso que había aquí, ata que nas universidades se disolveu aquelo de xeografía e historia, e xeografía por acá, historia de arte por outro lado. Eu introducí un capítulo de xeografía previo, porque, sin chegar a pensar que a xeografía sexa un determinante da historia, non determina, non podemos dubidar que a xeografía, o medio físico, condiciona en gran maneira a historia. Por lo tanto, eu creo que hai dous elementos que fan a historia: un elemento temporal e un elemento territorial. É dicir, a historia é o decorrer do tempo nunha terra determinada. Se eliminamos o factor terra, a historia non ten explicación. Por lo tanto, presento un primeiro capítulo de aproximación xeográfica, no que fago xa tamén unha reflexión, que é importantísima, porque claro, cando nos miramos a historia para atrás, tendemos a trasladar para o pasado a concepción espacial que temos hoxe. E entón a historia do pasado non se entende. A historia do pasado non é a historia da Comunidade Autónoma de Galicia, non é a historia das 4 provincias. O marco xeográfico foi variando, non só de Galicia, todos. Outro día, nunha presentación nunha librería, mentre facíamos tempo, collí un libro deste tipo de xente que se chaman os hispanistas, un hispanista inglés, moi famoso, moi renomado, e ves un libro e chega a decir que o Estado-Nación, que o invento o século XX, o século XIX, que o Estado-Nación de España está xa claramente en Felipe II. E entón digo, bueno, o defecto deste señor, claro, é que ignora a xeografía. Vemos se é importante a xeografía. Como se pode decir que o Estado-Nación de España existe en tempos de Felipe II? En tempos de Felipe II, a xeografía de España comprende América e Filipinas e todo eso, non? Entón, claro, tendemos miméticamente a trasladar os mapas. Entón eu, ao trazar o mapa de Galicia, incluso no capítulo dedicado a xeografía, dome conta de que o Miño pode constituir un eixo de Galicia, pero da Galicia actual. Pero, en cambio, convén moito máis contemplar outro eixo que é o que traza o Sil e o Miño, porque todos nos dibuixan unha Galicia que se asemella moito máis a Galaecia. Porque, efectivamente, se nos vimos a época romana, os romanos crean Galicia, os romanos crean Galaecia, pero, lógicamente, a Galaecia que crean os romanos non é a Galicia de hoxe. E cando falamos do reino de Galicia, o reino suevo de Galicia, temos que ter moi presente que a Galicia sueva non é, para nada, a Galicia de hoxe. E que entón, cando nos falamos de que hai un reino medieval de Galicia, non estamos falando de que as 4 provincias actuais fosen un reino na Edade Media, senón que había un territorio herdeiro da Galicia romana que recibe o nome de Galicia, pero que era moito máis amplo. E ese era o reino de Galicia. Ben, a partir de que teño estas bases establecidas, as bases historiográficas e as bases físicas, comenzo o meu percorrido do principio ao final e esquecime do reloxo e no seu tempo de consumo. Como non quero abusar excesivamente, pois podo facer algunha reflexión, centrándome en algún dos aspectos que me parecen máis importantes. Eu procuro tamén introducir no libro non só o concepto máis clásico do que é a historia elaborada sobre as fontes, sobre os documentos, senón tamén outras moitas fontes, non hai ninguna novedade, pero eu introduzo aquí dunha maneira moi visible. Procuro que o libro leve un aparato ante todo gráfico importante, porque a historia non pode ser un coñecemento erudito de acontecimentos,
senón que nos ten tamén que dar unha visión global de todo aquilo que compón todo o noso patrimonio cultural. A historia foi construindo un patrimonio. Este patrimonio explicámoslo a través da historia, pero ao mesmo tempo ese patrimonio son fontes da historia. Que sea, por exemplo, a igrexa de San Martiño de Mondoñedo non é só un monumento, senón que é tamén unha fonte histórica. E ambos elementos, a historia que explica o monumento e o monumento que axuda a coñecer a historia, complementanse. E o resultado ten que ser o coñecimento e o aprezo por todo ese enorme patrimonio que temos, que ten unha enorme significación. E non só os grandes monumentos, senón tamén outros que son moito menores. O simple plano, por exemplo, dunha poboación medieval, os cascos vellos, cascos históricos. Non teñen que ter monumentos para ser significativos. A súa mera existencia nos está falando do decorrer da historia. Moita xente isto non é capaz de verlo. Por exemplo, no momento da elaboración de plans urbanísticos, pues temos observado pues que hai xente, concelleiros que din non, aquí o plano vello, o casco vello non merece protección, porque este casco vello non é significativo. Por exemplo, da poboación que eu vivo, algún concelleiro ten dito. Digo, actualmente en Cangas de Morrazo. Non é significativo o casco vello, claro, non hai ninguna catedral, ningún palacio, non hai ningún gran monumento, non é significativo. E ese señor é un ignorante que non se dá conta que a mera existencia dun determinado trazado de rúas pois é moi significativo, que está falando da historia. Si Napoleón lle decía aos seus soldados en Egipto, desde estas pirámides 2000 anos nos contemplan, pois cada vez que nos pisamos simplemente o casco vello dunha poboación, nos están contemplando tranquilamente 1000 ou 1000 e pico anos tamén. Todo iso hai que introducirlo, como se introduce tamén aquí. Introduzo tamén, por que non, bueno, por suposto, procuro establecer un certo xogo pois coa literatura, a literatura como resultado e como fonte. Por exemplo, que nos pode ilustrar máis acerca, ou que nos pode, polo menos, axudar a comprender todo ese tremendo período que foi o franquismo, que a Longa Noite de Pedra de Celso Miguel Ferreiro. Estamos unha lectura da Longa Noite de Pedra e temos unha imaxe histórica magnífica para acompañar o período. Outra foi a actitude das clases medias galegas na historia recente do país. Acuso a clase media de Manuel María e nos fai unha radiografía perfecta de cal é o comportamento da burguesía galega, a súa deserción na construción do país. E tamén introduzo mitos, o tan discutido mito. Hai un empeño especial en destruir e en combatir mitos, un empeño especial en Galicia. Outros mitos máis perigosos non se combaten, pero os nosos mitos si ven. O mito parte da cultura, e o mito trae información tamén, trae información histórica. Claro, hai que saber distinguir cando a historia mitifica e cando do mito somos capaces de extraer algo. E poño dous exemplos. Eu creo que forma parte do coñecemento da nosa historia coñecer o mito de Inés de Castro. Coñecer o mito de Inés de Castro coa repercusión literaria enorme que tivo. Inés de Castro, aquela nobre galega que vai a Portugal, entra en relación co príncipe portugués Pedro, pero o pai de Pedro, Afonso, de Portugal, Afonso IV, non quere que se consuma ese matrimonio, e como o príncipe se empeña en seguir con Inés de Castro, que era membro dunha liñaxe poderosísima de Galicia, a familia dos Castro, asasina, manda asesinar a Inés de Castro. Cando o príncipe chega a rei, entón leva adiante a súa venganza, e a primeira é desenterrar o corpo de Inés de Castro, sentalo no trono a súa beira, poñerlle o anel real e facer que a aristocracia portuguesa que se opuso a Inés de Castro, que a aristocracia pase por ali e lle dique a man a un cadáver de varios anos. Ben, aquí é parte de mito, pero hai moi pouco mito nesta historia, hai moi pouco mito. A relación de Inés de Castro co príncipe é certa, o asesinato é certo, e as tumbas están en Alcobaza, é un lugar que merece a pena ser visitado. Están as tumbas dos dous, na que o propio rei Pedro recoñece explícitamente que sí se casou con Inés de Castro, e do resultado deste matrimonio houve varios fillos que puderon chegar a ser reis de Portugal.
serían castro galegos que serían reis de Portugal. O sea, detrás do mito hai unha historia. É curioso como o mito de Inés de Castro trascendeu moito, xeralmente coñécese, esses títulos de reinar despois de morrer e todo isto, coñécese, pasou a literatura, pero a potentísima historia que hai detrás, que é verdadeiramente a historia de Galicia no século XIV, e é unha opción de Galicia encabezada por un sector da nobreza, que son os Castro, que se orientan cara a Portugal e cara a Inglaterra, en vez de orientarse cara a Meseta, cara ali se orientaba aos bispos, a aristocracia eclesiástica se orientaba cara a monarquía castelán, pero en cambio este se orientanse cara a Portugal e cara a Inglaterra, e aí hai un momento verdadeiramente apaixonante da historia de Galicia, que ao que podemos entrar a través deste buraco que nos abre o mito. Hai outro mito que me parece que tamén é necesario coñecer, como non íamos a coñecer, xa máis ata se canta, é o mito de Breogán. Breogán é un mito, pero forma parte, como mito forma parte da nosa historia, para empezar, porque está no himno, porque Breogán é un personaxe coñecido, pois forma parte da nosa cultura nacional coñecer a Breogán. Pero ademais podemos indagar a través deste mito, detrás deste mito, que pode haber detrás deste mito. E aquí entramos nun debate que o deixo sobre a mesa, o meto no libro para dar guerra. Cando falo da cultura castrexa, dos castros, da Edade do Ferro en Galicia, non podo deixar de facer constancia, non podo menos que deixar constancia de que acerca dese período cultural hai un enorme debate hoxe en Galicia, un debate máis moi galego nas formas, que é o debate acerca do celtismo. Os habitantes dos castros, que eran? E que hai dúas posicións ruinosas que non teñen posibilidade de síntese. Son dúas posicións extremosas. Hai a posición celtista, que nos di os habitantes dos castros son celtas. E non só son celtas os habitantes dos castros, é que celta Galicia, en xeral, en todos os aspectos, e mírese por onde se mira. A cultura galega é celta, toda a antropoloxía e a propia etnografía de Galicia son celtas, e incluso o idioma galego pois é moi celta, pero non celta bretón, que nos queda máis cerca, postos a celtas gaélicos, xemos ata Escocia. O sea, é unha postura extrema do celtismo, e frente a esa hai outra postura que tamén é extrema, e que non di, bueno, había que mirar que pode haber de celta, que influencia tuveron os celtas, sino que non hai nada celta, ni nunca houve influencia celta. Galicia non é celta, para nada, mírese por onde se mire. Este é un debate que está sobre a mesa, e no que se introduce precisamente a figura de Breogán. Breogán é un mito que recolle algo, e que hoxe os celtistas din que detrás do mito de Breogán pois hai unha verdade, hai unha gran verdade detrás do mito de Breogán. Eu deixo sobre a mesa, porque además teño amigos que son ultraceltistas e outros amigos que son ultra anticeltistas. Entón, nalgúna presentación dixen, hoxe é un tema moi interesante para unha mesa redonda, o digo, pois sí, para expoñer aquí nos interesaría moito ese tema, e eu lles digo os nomes do máximo defensor dunha cousa, e entón me chamados que estarían moi a gusto, que non se me ocurriu decir, eu acordei cando saía pero nunca os chamedes xuntos, facían separados, porque como os poñades xuntos na mesa, queiman a mesa, eso arde. Ben, é un debate que está aí, eu non lle dou solución, pero parece que interesante, e que, ademais, é interesante saber, porque a historia é buscar quen somos, quen vimos sendo nós, no pasado, de onde vimos, de quen vimos sendo. O defensor do anticentismo acérrimo di, pero que nos importa quen foran os habitantes dos castros? E me digo moi facilmente, os habitantes dos castros eran castrexos. E eu digo, esa información non me facía falta, ata aí chegaba, non amplías o meu campo de coñecementos dicindo que os castros son castrexos, os eu sospitaba. Pero non é verdade que non me interese, e dentro do panorama europeo daquel momento, os habitantes dos castros, que pasa? Que non son homologables a ninguén, a alguén serán homologables. E aí deixoles un reto, digo, algún día, a ver se nos solucionades, os prehistoriadores e os arqueólogos, si solucionades, que podemos decir, aparte que eran castrexos, que máis podemos decir?
Ben, ao reino medieval, naturalmente, dedícolle o seu e non entro agora, únicamente se houbera interese no coloquio. Únicamente vou comentar outra cousa. Hai outro asunto que me parece importante. E é que, naturalmente, a partir do século XIX, construíse en Galicia un movimento de reivindicación nacional. Un movimento nacionalista, vai se construindo a partir do século XIX. Pero o certo é que, cando chegamos ao século XX, hoxe en día, nos engañemos, o nacionalismo ten a representatividade e a forza que ten. Quer dizer, que se comparamos, a comparación que se fai, e que non é nada odiosa. Sempre se compara Galicia, mira cara a Cataluña, cara ao País Vasco, ou mira cara a Escocia, e comprobamos que o nacionalismo catalán, o vasco, o escocés, son moito máis potentes históricamente que o nacionalismo galego, en dúbida ninguna. Entón sempre ven a pregunta, bueno, e por que en Galicia o nacionalismo ten a forza que ten? E por que en Galicia costou tanto crear un partido nacionalista? Non esquezamos que o primeiro partido nacionalista, imos chamar así, é o Partido Galeguista, era moi suave no seu nacionalismo, en fin, era nacionalista, crease en 1931. Claro, en 1931 xa había moitas décadas que os cataláns e os vascos tiñan partidos nacionalistas. Xa había moitas décadas. E además que non se chamaban vasquistas nin catalanistas, chamase nacionalistas, ou republicanos, ou o que fose, que tiñan unha ubicación ideolóxica moi clara, moi potente, e aquí non, aquí todo foi un proceso moi lento. Ben, pois, isto ten explicación histórica, podíamos ir mirando cara atrás para ver por que o nacionalismo galego non é comparable na súa forza política, eu non entro agora nos contidos sociais, nin en nada, simplemente na súa proxección política. Evidentemente, a implantación que tivo o franquismo en Galicia é moi determinante, e a implantación do franquismo en Galicia ten raíces sociais. En realidade, houve un corpo social forte en Galicia para o franquismo, hai un franquismo social moi potente que chega ata hoxe, naturalmente, pero tamén influe moito as condicións en que o franquismo se implantou en Galicia. Aquí non houve resistencia, aquí non houve guerra, non puido habela. Sufriuse máis no País Vasco e en Cataluña co resistencia, sí, pero houve unha resistencia. E iso ten tamén, iso condiciona ao futuro. Hai unha tradición de resistencia. En Galicia non a houve unha represión terrible que creou un pánico. O franquismo en Galicia instaurase con moita facilidade, con moita dureza e moita facilidade. E isto vai influir. E podemos ir cara atrás. E por que tardou tanto constituirse un partido galeguista? Pois porque o nacionalismo, cando se crea, o crean as burguesías respectivas. E onde estaba a burguesía galega? Esa burguesía que tiña que ter creado un partido nacionalista no século XIX, onde estaba? Que fixo a revolución industrial en Galicia? Fixeron cataláns. Non hubo unha burguesía, non hubo un corpo, unha masa crítica en Galicia, burguesa propia, capaz de elaborar unha clase que tivese capacidade para poñerse a cabeza das sociedades. Non a hubo, mentras que no País Vasco, en Galicia se hai, en Galicia non a vai haber. A revolución industrial fan cataláns. E se imos máis para atrás, vemos que xa ten raíces máis para atrás. Pois, por exemplo, no século XVIII, a Ilustración, que tivo aquí mentes preclaras, con grandes ideas, pero a Ilustración tampouco acabou de cuallar. Hubo grandes teóricos de Ilustración, pero a Ilustración non deu resultados, prácticos, sempre. Hubo un ilustrado que propuso a navegabilidade do río Miño desde Ribadavia. Hai que facer o río Miño navegable desde Ribadavia, porque desa maneira os viños galegos que están en crise desde hai un par de séculos recuperarían o mercado. O mercado que foi arrebatado por os viños portugueses, porque os viños portugueses, apuntando máis as boas relacións de Portugal con Inglaterra, os viños portugueses baixan polo río Douro, son moi baratos no transporte, reembarcanse no porto, levanse para Inglaterra, e en cambio o viño galego non ten saída. Non ten saída, que non hai por onde levar. Dice, é posible, e fai un estudo, é posible facer navegable o río Miño. Se se vai navegable o río Miño, a nosa distancia de Inglaterra sería moito menor, os viños baixarían polo río sin coste prácticamente, e o viño sería competitivo. Bueno, son ideas que podían ter coallado. Aquí, como sabe, a única idea ilustrada que coallou foi da fábrica Sargadelos, prácticamente, e que además tivo a historia terrorífica
para o seu protagonista que tivo, para Iván, non? Pero non a hubo, entón decimos, xa observamos no século XVIII unha carencia. E se nos imos para atrás, eu creo que podemos chegar a finais do século XV. Finais do século XV, formanse as burguesías comerciais europeas en todas partes, en época do Renacimento. Eso que en cultura chamamos o Renacimento, en realidad está respondendo á inclusión dun sector comercial, aparece o comercio a gran distancia, e nese momento a burguesía comercial galega, que de feito existía previamente, que exportaba peixe e exportaba viño, esa burguesía ten un tropezo histórico que é o momento das Irmandades. É un momento municipalista en que estes grupos urbanos, estes sectores urbanos intentan facerse co control dos gobernos municipais, arrebatándole os señores feudais, e fracasan. Entón, atopamos que en un momento clave, xusto cando están emerxendo as burguesías europeas, a burguesía galega entra en crise política e en crise económica. E esta crise vais arrastrando, e entón nunca hai aquí ese grupo social capaz de encabezar un movimento de construcción nacional. Ben, por lo tanto, por eso digo eu que é moi necesario todas aquelas investigacións e todos aqueles coñecementos sectoriais e monográficos que se teñan e que hoxe os hai. De feito, incluso hai unha publicación dunha moi voluminosa historia de Galicia que publicou que Voz de Galicia en moitos volumes, que hai uns traballos de investigación magníficos. Pero claro, todo isto logo hai que recollelo, hai no que organizar collendo este suxeito histórico que é o propio país, que é a nosa propia sociedade, e a partir da nosa propia sociedade todos estes datos incardinados, organizados e ofrecedos. E isto é o que intentei facer no libro, e como creo que levo falado bastante, pois prudentemente deixámoslo aquí, e moitísimas gracias pola súa atención. Está me dicindo que se queredes facer algunha pregunta, ele está disposto a contestar son as que sabe. Sí, eu son responsable da Idade Media, das outras podo contestar, pero non son tan responsable. Entón, para dar vos tempo a pensar algunha pregunta, empezamos, eu son consciente que o mundo da historia non é como o das matemáticas, non é 3 e medio, non é 4. No mundo da historia non hai nin blancos nin negros e hai moito gris. Entón, se tivésemos que definir a un personaxe que temos aquí, medieval, como é Pardo de Cela, que vamos? A casilla de malfeitor bandido ou vamos a casilla de loitador por a libertad? Que ninguna das dúas. Exactamente, xusto. Eu diría ninguna das dúas, porque o que facemos ao tratar de encaixar desa maneira é proxectar cara ao pasado unha serie de valores e de conceptos que son da nosa época, únicamente, que non se poden aplicar á nosa época. Aquela xente movíase de acordo con outros intereses, con outros valores, tiña outros valores, e, por lo tanto, o seu comportamento persoal era diferente. Como creo que hai que enfocar aquel personaxe é situando as coordenadas de contexto nas que ele se move. Como reaccionan ante o que hai naquele momento e despois cada un valora se parece mellor ou peor. E hoxe, con respecto ao Pardo de Cela, a medida que fun entrando un poquinho máis no personaxe, fun facendo máis atrevido. E ahora xa son totalmente atrevido o Pardo de Cela. Totalmente. Para decirlo así coa máxima crudeza e da maneira máis forte e máis provocadora que se me ocurre, Pardo de Cela era un irmandiño. Era irmandiño. Entón, isto agora hai que matizarlo, naturalmente. Que quere decir isto? Que era irmandiño. Primeiro, esa idea dos irmandiños como o pobo labrego armado de fouciños asaltando castelos, esa idea temos que borrar, para empezar. Se o decir eu que Pardo de Cela era un irmandiño, alguén pensa que eu me supuña a Pardo de Cela con un fouciño na man asaltando un castelo, para nada. Porque eso non se produciu, eso non o houve. Os castelos, en principio, por definición, eran inasaltables. Eran inexpugnables.
xeralmente, ao longo de toda a Idade Media, os castelos tomábanse, a forma de tomar un castelo era por capitulación. O asalto era un caso extremo, arriscadísimo, porque alguén tiña que ser o primeiro en subir pola escaleira. Entón, ninguén quería ser o primeiro en subir pola escaleira, supos vos. Todo normal, todas as batallas, conquistou tal cidade, conquistou tal castelo, normalmente era unha especie de xogo de axedrez. Eran as capitulacións. Presentas diante o castelo, coas tropas, e podes o cercas, ou non tes cercado, e entón entablas negociacións. Que vas facer? Tes axuda, ponemos un mes ou 15 días de prazo, se en 15 días recibes axuda en marcho, e se en 15 días ti non a vas a recibir, entregas o castelo. Ou entregas con estas condicións, con estas outras. Ben, inexpugnables. Con forquitas, fouciños e gadañas, xa ninguén se lle ocurría poñerse debaixo dunha muralla dun castelo. Entón, en segundo lugar, é que o movimento irmandiño non é un movimento labrego, non é un movimento campesino, é un movimento urbano, e un movimento legal. Se non se chamamos revolución, é pola medida en que trastocaba a sociedade feudal que había naquele momento. Pero non porque houvese habido barricadas, nin asaltos, nin nada. Son as cidades as que o dirixen e o fan en nome do rei, en nome de Enrique IV. Porque está vendo unha guerra civil dunha aristocracia que se sublevou contra Enrique IV. E entón as irmandades urbanas de Galicia, que son os concellos, apoian o rei, porque apoiando o rei atacan a aristocracia, posto que a aristocracia rebelde contra o rei. Entón, Enrique IV cursalle unha orden a todos os nobres e é de que se integren na irmandade, porque a irmandade o apoia ele. De tal maneira que aquel nobre que non se integre na irmandade xa sabe que xa ten. É un nobre rebelde contra o rei. En Castela, por suposto, os nobres non se integran en ninguna irmandade, porque eran moi fortes. Pero en Galicia que había irmandades, Castela realmente non funcionaron, en Galicia que había irmandades, os nobres non se atreven a poñerse abertamente contra Enrique IV. E entón, moitos nobres entran na irmandade. E entran por diversos motivos na súa cabeciña. Algúns entran porque creen que entrando na irmandade van a capear o temporal. A condesa de Ribadavia e o seu fillo ainda non eran condes, eran adiantados de Galicia. Os Sarmento, a familia dos Sarmento, ambos entran na irmandade, afílianse a irmandade ambos. Un moscoso da zona de Santiago e da Costa Morte afíliase a irmandade. O de Soutomayor, conde de Soutomayor, afíliase a irmandade. Bueno, ese era máis irmandiño que todos, porque temos afortunadamente dous documentos auténticos dos poucos que se conservan dentro da irmandade. Non consta que era Páez de Soutomayor, Álvaro Páez de Soutomayor, afíliase. Primeiro, as irmandades de Tui, Bayona e Pontevedra, era afiliado a 3 irmandades, e noutro documento afíliase a de Ribadavia e Ourense. Afíliase a 2 irmandades. Con isto pensaban, entre outras cosas, que iban a salvar as fortalezas. Con isto salvo a miña fortaleza. A miña non a van a destruir. Equivocarnos. Destruir as fortalezas. Unha vez que entregan a fortaleza a irmandade inicia unha ofensiva contra as fortalezas e tiran os castelos. Sin necesidade de asaltarlos. Os tiran. O de Sotomayor faise forte en Tui e non quere entregar Tui. E moran ali. De morte natural, polo visto, pero moran. O caso de Pardo de Cela é un pouco diferente. Porque eu teño a sensación non por intuición divina, ni nada desto, sino por a documentación que hai, que Pardo de Cela está de parte de Enrique IV. É a parte de Enrique IV. Él non é un oportunista que nese momento apoia Enrique IV, sino que él xa é partidario de Enrique IV previamente. Decir nese momento que unha persoa é partidaria de Enrique IV quere dicir que é irmandiña, non hai outra. Quer dicir que está no bando das irmandades. E non se teria carné. Non creo que ninguén tivese carné de irmandade. Pero él está claro que sí. Porque o que é enemigo de Enrique IV na zona é Xoán de Viveiro. O señor Xoán de Viveiro. Ese é o enemigo e o que logo vai apoiar os reis católicos, o señor que tiña relación moi alta cos reis católicos. E máis, parece que os reis católicos
despósanse secretamente, porque Isabel e Fernando casanse en contra da opinión do rei, despósanse secretamente nun pazo que os Viveiro tiñan en Valladolid ou en Salamanca, non sei por aí, en Valladolid. Despósanse ali, en Valladolid, na casa de Xoán de Viveiro. Xoán de Viveiro é o enemigo de Enrique IV, e é o que quere controlar a zona, e aí entra en competencia con Pardo de Cela. Entón, Pardo de Cela que defende? Pardo de Cela defende o seu, non hai dúbida ninguna. Pardo de Cela defende a Enrique IV, porque defendendo a Enrique IV defende os seus intereses. Entón, era un idealista que defendía unha liberdade de que? Era un señor que defendía os seus intereses. Como Marx tiña moi claro que o proletariado é revolucionario porque defende os seus intereses de clase, non porque sean xente santa. A historia móvese así. E eu creo que é clave comprobar que na época en que se forman as irmandades, Pardo de Cela, caso moi extraño por outra parte, Pardo de Cela forma parte do Concello de Viveiro. Forma parte do propio Concello de Viveiro o elixe, e o elixe en nome do rei Enrique IV. É un personaxe forte nesa zona. Entón a mí non me cabe dúda de que la está ao lado de Enrique IV. Con isto matizo, vou dicir que é de Irmandiño. Eu non sei se existiu alguna xunta da Irmandade, nin se realmente se pode aplicar unha palabra Irmandiño, unha palabra moderna. Non se chamaban Irmandiño, chamase Irmãos. Estamos irmanados, estamos na Irmandade, nados. Entón, Pardo de Cela, primeiro, defende a opción que naquel momento parece que é a opción máis popular, que é a opción das Irmandades. E despois, cando choca directamente cos reis católicos, pois o que está en xogo é o establecemento dun modelo de Estado que é o Estado moderno, que se chama monarquía autoritaria dos reis católicos. E ele oponse. O que significou establecer en Galicia o Estado dos reis católicos sabemos o que é. Non o podemos xulgar en termos de bons e malos. Simplemente a imposición do Estado dos reis católicos en Galicia significou unha enorme oligarquización do poder e unha introducción de casas nobiliarias de fora. No modelo político que montan os reis católicos, a nobreza galega non tiña sitio. Non tiña sitio. Si tiñan sitio algúns señores galegos, o arcebispo de Santiago e os bispos. Pero en cambio a nobreza laica non tiña sitio. Entón, moitos destes nobres están en contra dos reis católicos. Porque teñen un ideal de liberdade? Non. Defenden os seus propios intereses. Non sei se con esto máis ou menos a ti. Hai un tema que se ve constantemente incluso na prensa, que é o tema de Colón, o tema de Cristóbal Colón, de teorías ao respecto de si era galego ou si supo si era o conde de Camino. Eu, as persoas gustaríame saber si a tua opinión, se hai algún fundamento desde o teu punto de vista, nesas teorías, en calquera das dúas, ou se nas dúas incluso dalle algún tipo de fundamento. Eu, na verdade, nunca me preocupei polo tema, por lo tanto, é unha opinión autorizada, non a ter. Podo dicir o seguinte: cando se empezou a falar do Colón galego, pois eu teño vin sorprendido, pero vi que os argumentos que se puñan non eran argumentos descabellados, se de argumentos. Desde moitos lugares se reivindica a patria de Colón, que se é xenovés, que se é mallorquín, que se é catalán, que se é portugués. E postos todos os argumentos sobre a mesa, ningún son concluintes. Pero é certo que os que se poñen desde Galicia son moitos. máis que os que se poñen de outro. Hai máis argumentos para dicir que é galego que era xenovés. Iso non quer dicir que sexa galego, nin que sexa convincente os argumentos e que sexan, por lo menos, determinantes. Pero hai, por lo menos, os que poñen sobre a mesa e aducen razóns, hai máis por aquí. Entón, iso queda no aire. Eu non sei, e realmente me parece nunca interesante. A verdade é que cando se quiso identificar a Colón con Pedro Madruga, onde a mí iso xa me pareceu que aí patinaba todo, non? Pero, bueno, quizá é como se pasase un pouco da raya. Pero a verdade é que hai que escoitar ben os que o defenden. Eu non sei todos os argumentos que teñen sobre a mesa, por iso non me atrevo a opinar. Comentamos que eu o que si vin recentemente é que, efectivamente, o pai do conde de Camiña, o pai de Pedro Madruga,
era armador de barcos, tiña barcos. Porque, como decían que era, este home decía, bueno, que se lle perde a un conde navegando? Home, sabemos, a ciencia certa, que atravesou a ría de Vigo, pero eso non é unha gran navegación, a ría de Vigo, non? Sabemos que atravesou, hai constancia de como el entra en Cangas, en loita co arcebispo e tal. Pero claro, o dato que o seu pai fose armador e tuvese unha flota, tuvese unha flota de barcos, non é interesante. Entón, a mí pareceme que é moito dicir. Adúcese o tema da toponimia, e que por onde foi poñendo nomes que todos se localizan pola ría de Pontevedra. Son nomes galegos. Os galegos ou portugueses. Que en momento é moi difícil distinguirse galego ou portugués. No século XV, galego ou portugués é moi difícil. Depende como escribas únicamente. Pero desde logo o léxico é o mesmo. E os nomes son nomes que estopan en moitos lugares. Non, mira, que chamolle Santa Cruz e aquí en Cabo Santa Cruz, porque Santa Cruz hai por todas partes. Claro, eran nomes moi comuns. Poñes os nomes que había. E o respecto, por lo tanto, non tenho nada que decir. O escepticismo. Más preguntas. Falabas dos irmandiños que destruían os castillos, pero realmente destruíronse tantos castillos ou era un simbolismo? Tiraron unha almena ou unha pedra e nada máis. Ben, polo visto había dous niveis de intensidade na destrucción dos castelos. Un era simbólico, que sería desmochar ou tirar as almeas, non? Subir o castelo, porque incluso había convocatorias masivas para tirar o castelo. Era un acto público tirar o castelo. Entón tiña un forte simbolismo. En ocasións podía ser tirar as almeas e o castelo quedou tirado e punto. Pero tamén sabemos que moitas fortalezas derrocáronse, como di algún documento, que o muro derrocouse polo pé. Sabemos que entraban, que aproximábanse ao castelo e iban quitando os sillares de abaixo. E ao ir quitando as pedras de abaixo, iban apuntalando con madeira. E vese un espectáculo. Por exemplo, sabemos que fortalezas de Santiago, da catedral, tiráronse así, fortaleza de Santiago, e algúns outros lugares. En varios lugares máis, algún testemunho veo e deberon quedar moi impresionados. Acercábanse ali, o público todo congregado mirando, acercábanse aos canteiros, iban quitando pedra, e iban asegurando o lenzo de muralla sobre madeira para que non se lles viñese encima. E logo acumulaban ali debaixo material inflamable. Pegabanlle lume e retirábanse. E ao queimarse os puntóns de madeira que se puseran, caía todo. Por eso moitos castelos que vemos en Galicia non están totalmente tirados, sino que teñen unha parte da muralla tirada, caída radicalmente. Hai partes que conservan moi ben e outra que caíu íntegramente. O castelo inútil, sabes, desde ese momento completamente inútil, non vale para nada. Pero sí que os derrocaron. Sabemos, constano, que en algún lugar convocaban por pregón a todos os vecinos e era obligatoria a asistencia ao derrocamento do castelo. Todos tiñan que acudir a tirar o castelo. Era unha responsabilidade colectiva. Hai alguna razón que explique por que o período do mundo castrexo é o que máis opinións contrarias xenera? Ou hai outros períodos que tamén... Sí, non, hai períodos que desgraciadamente non suscitan controversia porque se impón un modelo oficial. Por exemplo, nestes momentos toda a existencia do reino medieval de Galicia debía suscitar unha viva controversia. Sin embargo, a historia oficial prefere non falar. Non se fala do reino medieval de Galicia. Por qué? Porque rompe o esquema dominante. O esquema que se publicita. Claro, o reino visigodo foi tomado como punto de arranque co que se chega a identificar cara atrás o Estado liberal do século XIX. O Estado liberal do século XIX é unha monarquía que quere ser centralista, e se os visigodos son unha monarquía que chegan a dominar toda a Península Ibérica. Está o caso de Portugal aí que rompe, pero eso solucionou moi facilmente. Sánchez Albornoz dicindo que Portugal era un accidente histórico. Un accidente histórico un día por estar. Entón, quitando eso,
quérese ver a monarquía, o Estado liberal formase con un pacto coa Igrexa, entón os monarcas visigodos son os primeiros católicos tamén, o disto, e o Estado liberal é un Estado parlamentario, e ali se queren ver nos concilios de Toledo, se queren ver a prehistoria do sistema parlamentario español. Entón, unha gran identificación co mundo visigodo. Tienes que meter o reno suevo. Entón, o reno suevo rompe completamente o esquema. Por eso o reno suevo é un gran esquecido. Fixemos que son 2 séculos de historia, prácticamente. Son o século V e o século VI. E, sin embargo, esquécese, asomaste que era libro de historia e o normal é que fale dos visigodos. E, en todo caso, algúns, generosamente, no capítulo titulado Os visigodos, meten unha pequena cuestión titulado Reino Suevo de Galicia, pero meten como parte do visigodo. Non hai ainda a capacidade de comprender que é unha entidade que é o reino visigodo e outra que o reino suevo. E iso hai que aceptar. E non digamos despois o reino medieval, o reino de Galicia. Por que? Pois porque o que impera é que os sucesores dos visigodos son os asturianos e os asturianos se proxectan cara a Castela pasando por León. Pero se ti hai un reino de Galicia, tampouco cadran xa entón as contas. E sobre todo, porque se ti ves cal é a xeografía do reino medieval de Galicia, comprobas que entón non pode haber reconquista. Son 2 cosas contradictorias. Ou hai unha reconquista partindo de Cangas de Onís, e o cual quer dicir que todo o resto do territorio é musulmán, ou se ti estableces unhas fronteras nun reino de Galicia que vai desde Santarém, casi, desde o norte de Santarém ata o País Vasco, porque é a Galaecia romana, e iso le chaman Galicia, disto entón onde queda a reconquista. Que isto non se reconquistou, isto se estaba aí. Isto simplemente esqueces. En cambio, o mundo castreso non entra en competencia con nada. Complementa. E ademais, o mundo castreso foi moi privilexiadamente estudado en Galicia, porque hai unha moi importantísima arqueoloxía prehistórica. Precisamente dice que a potencia da arqueoloxía prehistórica foi en detrimento de que a arqueoloxía se aplicase a outros períodos históricos. Non hai arqueoloxía medieval, por exemplo, porque os arqueólogos parece que por inclinación natural van cara a prehistoria. E logo temos a figura, parte do mundo castreso tan abundante e que realmente debe ser a base estrutural de toda a nosa poboación. Hai castros por todas partes. Catalogados están miles, cantos estarán sin catalogar. É dicir, os castros que están catalogados son aqueles que se abandonaron. Pero todas as poboacións actuais teñen na súa base un castro tamén. Pasa que eso non se pode investigar. Vas a levantar a cidade para ver que había debaixo, non? A veces aparece. Pronto se fai unha obra en Pontevedra e aparece algo ali. Fai unha obra en outro sitio e aparece. En Vigo está o castro, Vigo e tal. Están aí. Entón, claro, hai moito castro, hai moito castro, moi evidente. E este castro, aparte de ser evidente en si mesmo, pois produciu algúns monumentos culturais, como, por exemplo, toda a Audivería, todos estes tesouros. E entón, claro, e temos a figura de Cuevillas. Entón, todo isto marca. O mundo dos castros recibiu sempre unha enorme atención. E logo suscita polémica por eso, porque se queremos identificar quen eran os habitantes dos castros. Aquela xente que vivía ali, además castreses, que eran? Eran celtas? Non eran celtas? Algo eran. Algo tiña que ser. Unha pregunta. Dices ao principio que ibas a comentar, que no libro introducías os resultados das últimas eleccións. Sí. E que nos ibas a comentar algo así. Bueno, únicamente a historia, imos mirando diversos capítulos, facemos unha secuencia histórica e imos vendo que hai épocas, que temos son épocas positivas na historia, que o mundo castreso foi brillante, a Galicia do século XII non digamos, a época do románico, é unha época brillante de Galicia, e hai 2 épocas en que percibimos unha crise, durante o antigo régimen, os séculos escuros, Galicia non vive precisamente o seu mellor momento. E eu, como é unha historia de Galicia do principio ao fin, teño que rematar o máis próximo a hoxe. Entón, claro, cando collemos eses elementos que nos permiten configurar como é a historia dun país nun momento determinado, pois tamén nos dá unha imaxe. E a imaxe que temos que extraer, que temos que ser moi conscientes, creo eu, é que se lemos os diversos indicadores, nos daremos conta de que o momento que estamos atravesando é un momento clave. Incluso eu podería
como Escoecia, un momento crítico da historia de Galicia. Un momento crítico. É verdade que o país, como todos, pasaron por moitos momentos críticos. E por fortuna, a historia non é unha ciencia, pero unha ciencia do pasado. E nunca se pode proxectar para o futuro. Equivocaraste sempre. Porque como un dos elementos da historia é o tempo, e o tempo é irrepetible, a historia é sempre repetible. A veces parece, pero é irrepetible. Entón, decimos, bueno, do que lemos hoxe, que podemos sacar para o futuro? Nada. Para o futuro non saques nada, o futuro está por facer, non existe. Pero claro, temos os indicadores que nos din como está hoxe a cousa. E se nós, que somos a sociedade que fai a historia hoxe, se nós non actuamos sobre eses indicadores que temos, o futuro é negro. Eu remato dicindo que Galicia tópase en trance de disolución nacional. Porque observo que económicamente estamos moito peor do que estuvemos. Que o feito de implementar unha economía neoliberal como se está estendendo desde a Unión Europea está destruindo todo o tecido económico propio do país. O está disolvendo, o está realmente aniquilando, non queda nada. Cando observamos que de novo se volve a producir un fenómeno de migración como se está producindo, e que además este fenómeno de migración está afectando a unha xente moi preparada, que os costes de produción son aquí e a plusvalía se vai a producir en outro lugar, o futuro hai que mirar de maneira moi negra. Ou se miramos indicadores como pode ser a propia situación do idioma, hai que ser real. Hai que verlo con moito realismo. Hai unha ruptura xeneracional na transmisión do idioma. E aínda aqueles sectores que son moi conscientes e que teñen unha responsabilidade enorme de transmitir o idioma, creo que estamos dando un espectáculo bastante lamentable. Bastante lamentable. Non somos capaces, levamos décadas e décadas pelexando entre nós. Non somos capaces. E por último, se miro o indicador das eleccións, observo que o nacionalismo ten a forza que ten. E claro, que alternativa hai ao sistema? E non falo de siglas, falo de grandes posicións políticas. Que alternativas hai ao sistema? É evidente que este sistema de neoliberalismo económico e de recentralización política acabamos facendo cisco. Por lo tanto, hai que ponerlo en cuestión e hai que criticarlo. E quen o critica aquí? É evidente que a dereita neoliberal non. A neoliberal o alimenta. E a socialdemocracia tamén. Aquí chegamos a un sistema moi parecido políticamente ao da restauración. Hai dous partidos dinásticos que non cuestionan o sistema. Poden presentar alguna corrección, pero o sistema non o cuestiona. E este sistema a nós destrozanos. Entón, o único que cuestiona o sistema e que presenta unha alternativa distinta e que se podrá discutir se o fai ben, eu non quero entrar en detalles, pero o único que ten un proxecto distinto é o nacionalismo, e a forza do nacionalismo é a que non é outra. Entón eu intento además non queda outra, sería pura cegueira historiográfica non facelo, non? Se queremos chegar á historia, sería moito máis bonito rematar a historia pois hai unhas décadas, entón teríamos unha visión moi optimista, pero a verdade é que remata onde remata, estamos onde estamos. Entón, eu creo que o final do libro é tamén un sinal de alarma. Un sinal de alarma. Hay que ser moi conscientes do que temos nestes momentos diante. A nación é moi resistente na historia, pero a historia está chea de cadáveres de nacións. As nacións morren tamén. Poden morrer. Igual que as lindas. Igual? As lindas. As lindas. Claro. E, bueno, unha nación está composta por moitos elementos. E podes eliminar un elemento e a nación sobrevivir. Escocia perdeu a lingua, pero non hai dúbida que teñen outros moitos elementos de identificación. E o teñen moi claro, non? Pero se van morrendo estes elementos, ao final a nación desaparece. Se non hai máis preguntas, antes de despedido, decirvos que o día 20 deste mes vamos ter aquí un festival de magia onde vai vir o Mago Antón e outros dos magos máis, e
quero vos convidar ao curso que temos de Cultura Galega, que como xa dixen ao principio, son os días 3, 10 e 12 do ano que vem.